Hola Marina, estamos aquí iniciando o curso con un artista que apreciamos moitísimo, que é Alfonso Rodríguez, que é un representante increíble da contracultura ourensana, dende fai máis de 20 anos. Toca a poesía, o collage, a pintura, a fotografía, sempre deixando unha porta enorme entre o inconsciente, o consciente, a liberdade e a pelexa interna entre consciente e inconsciente. Entón, pois esta exposición representa ese movimento, non? Sen pretender dominar ou cerrar un estilo, non? Sempre con a liberdade creativa como bandeira e con enormes reivindicacións sociais propias do seu bagaxe, non? Nesa contracultura que falaba. Ben con José Luis Arregui, José Luis Real Arregui e Adriana Pérez, tres representantes desa contracultura tamén, que van facer aquí unos experimentos, porque eles xogan sempre con diferentes, romper as normas, tomar diferentes puntos de vista acerca dun recital, acerca dun concerto de música e acerca da imaxe mesma, non? E da actividade plástica. Estes son os vídeos de Afonso reivindicando sempre e xogando reflexos e inquedanzas. Bueno, son Alfonso Rodríguez, esta é a miña exposición de pintura e collage. Bueno, hai outras cousas tamén, hai vídeo que se está proxectando aí abaixo, vai a haber foto tamén, porque fago fotografía, fago un pouco de todo, non? Collage, pintura, hai casi 100 collages, non sei cantas pinturas na Galería do Ada, que é onde se presenta aquí a exposición, gracias a Marita e a Xosé. Para presentar a exposición, hoxe vai haber unha actuación de Words Noise, que Luis Arregui, Real, e eu recitando. Arregui toca a guitarra e o sintetizador, e vai proxectar a Adriana Pérez cun retroproxector, vai a pintar en directo. Que guai! Bueno, a pintura que eu fago e os collages son cousas que fago no meu local en Antonio Pouga, no Couto. Ali tes o teu taller, Afonso? Sí, temos a Adriana Pérez e eu. Temos tamén unha editorial, Sauro Books. Bueno, temos unha web, expoplanetarium.net. E, bueno, facemos un pouco de todo. E eu focalizo de alguna maneira na pintura, a miña expresión máis directa, máis batallo aí para crear, non sei. Cales son as túas teimas, Afonso? Teimas? Teimas. Non sei. E teimas témolas todos. Eu veño un pouco do mundo do fanzín, do mundo alternativo, un pouco underground e tal, e a partir do mundo do punk e do movimento así máis alternativo, máis underground, empecé a facer collages precisamente no local en Antonio Pouga, non? Moita xente me pasaba revistas e eu iba esnaquizándoas e facendo, todas estas expresións artísticas, non? Tes algún tema que sexa recurrente en ti, que sin darte conta estés sempre pegado a él? Hai moita expresión de todo tipo, non? Hai cousas moi oníricas, hai cousas... o collage é moi azaroso, non? Eu, de alguna maneira, aínda que hai algo que é consciente, a maioría é algo moi das tripas, non? Sí, totalmente. Moi que ven de dentro, non? E, non sei, eu intento comunicar, hai cousas un pouco políticas tamén, de alguna maneira quero reivindicar cousas, tamén están as teimas, non sei, a nivel... Medio ambiente, quizás, non? Sí, amorosas, sexuais, non sei, un pouco de todo, non? Sí. E, bueno, tamén hai moito humor, moita ironía, brincadeira, non? Sí. Que, de alguna maneira, faime gracia, meter así
cousas que fagan rir de alguna... E, bueno, estos son os collages, non? Despois, as pinturas son algo, pois, bastante sexual, bastante... Que técnica empregas? A técnica de batallar contra o lenzo, non? Como se fora un combate de esgrima ou algo así. Pero óleo, sí? Non, son acrílicos. Acrílico todo, sí, vale. acrílico. É todo acrílico, sí? Sí, é todo acrílico. E, bueno, despois fago algunhas misturas aí, algunhas veces, con papel, con cousas así, non? Sí. Ali tamén misturei. Sí. Hai unhas misturas así. Curiosas que fan un pouco de volume, non? Bueno, pois nada, que teñas moita sorte. Moitas gracias. E moitas gracias, Afonso. Verémonos entón en Antonio Puga. Antonio Puga, no número 27, o local de Expo Planetario. Moi ben, aí visitaremos a este artista. Moi ben, moitas gracias. Gracias a ti. Pois hola, eu son Adriana Pérez, estamos na Galería do Dadá e vamos a facer a inauguración da exposición de Alfonso Rodríguez. A ver, vamos a facer para a inauguración un bolo de Words Noise, que son Alfonso, que é poeta recitando, Luis Real Arregui, que toca a guitarra e vai a manexar o sintetizador. Eu vou a facer unhas proxeccións, é totalmente improvisado, así que o que saia. Vou usar pintura e fluidos, un pouco coordinarnos como editamos a facer normalmente. Estades convidados e xa faremos máis por aí. Moi ben, moitísimas gracias, Adriana. Nada.